Moita xente di, eres un mazaricos. Chamámonos os da montaña. O da montaña porque tiñamos unha forma moi característica de falar. Os da beira do mar di moito, marca moita geada, nós non tanto. A cada unha das vacas a cada unha tiña o seu nombre. Sabes, unha, por exemplo, era gallarda, outra parda, outra vermella, outra negra, e así. A galiña, o gato, pero non marcamos tanto a ge. Xogábamos á bisca, de 6, mas ganán poucos. Mazaricos. A primeira vez foi oíño a miña abuela. Eu teño feito un mechero pallego deso, tamén, a veciños. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Son 88 que teño, Moito, truita. No río está hai truitas máis buenas, o río grande. Entón eu non facía máis que coller sartóns e meterlos á brinca, e a cane ao río, truitas fora, e elas a tompear ali. E dis, meu irmán ou miña irmán, domingo, ou domingo. Nós aos centenos chamábamos de pan. Para rapar as ovellas, utilizanse as tallantas, e córtase a tallantadas. Chamamos de tona das patacas, tona da mazán, a tona da naranxa, que moita xente chama o monda ou a pelica. Nos de Mazaricos somos moi bons. Bailar bailaba bastante ben. Sí, o suelto bailaba moi ben. Agarrado, muñeira. Tiña un paso fino, non tiña un paso así bravo, como ten algúns. Agora non bailo que son bajo outros son monedas. Senón ainda lle daba que facer algún. A mí gustame falar como falo, Ben falado ou que? Os que fan trucos de maxia son os... magos. Ves como sabes? Marzán pola mañán cara de roza e a noite cara de can. As tres persoas que vostedes acaban de oír din noite, din oito, din domingo, teñen geada e un seseo que eu non sei imitar ben, e polo tanto xa saben que son de preto da Costa da Morte. Pero ademais din, o que non bota millo por medo aos paxaros non come pan. Non din os paxaros, din os paxaros. Aspiran o S ante certas consoantes. Son de Mazaricos. En galego como en francés, en inglés ou en alemán necesitamos para os documentos, para os usos formalizados, unha lingua neutra que non é de ningún sitio. Pero para o resto da vida débese saber de que sitio somos. Debemos conservar o color da terra na que nos criamos. Abur!